O alcalde e o concelleiro de Urbanismo visitaron esta mañá os traballos que se están a desenvolver na capela do Pazo de Goiáns. Estas obras, cofinanciadas pola Deputación da Coruña nun 80%, supoñen un investimento de máis de 110.000 euros. A actuación ten como principal finalidade a consolidación desta construción auxiliar do Pazo, sen alterar a súa estética. Ademais, procederase a rehabilitar tamén a cuberta, os muros e as carpinterías, así como tamén instalar un novo alumeado. Unha obra que, polo que vemos agora que a chegada do bo tempo está avanzando moi ben en cuanto á temporalidade. Ten un proxecto que presentaba 10 meses de execución e vemos que as obras que van avanzando moi ben posiblemente se rematen moito antes. Un proxecto con un importe total de 110.000 euros que temos que agradecer unha vez máis á Deputación da Coruña que nos axude porque está cofinanciado por ela en un 79% e o resto aporta o Concello e está dirixido toda a obra por patrimonio e por unha dirección arqueolóxica para que todo se leve a cabo con acordo en clave no que estamos a traballar, ¿no? Ademais da actuación na capela, estáse a executar tamén a mellora ambiental no estuario do río Coroño, conectando o Pazo co núcleo urbano. Esta obra, orzamentada en 200.000 euros, busca mellorar tamén a accesibilidade e darlle un valor engadido á contorna natural do Pazo. Pero tamén estamos continuando cas obras ca senda peatonal que ven desde o Coído, desde o centro urbano, hacia aquí, hacia o Pazo, que prácticamente terminarán as dúas obras ao mesmo tempo. A intención deste paseo peatonal desde o Coído ao Pazo é acercar os veciños o Pazo dentro do centro urbano sin ter que vir pola C305 ca súa peligrosidade, independentemente que o vemos arreglado este ano as aceras, pero sí que teñen que dar unha volta moi grande e, aparte de que o trayecto vaise facer moitísimo máis corto, pois o paraje que está pasando a senda peatonal pois é unha maravilla, non? Todas estas actuacións veñen complementar a rehabilitación do edificio principal e da torre, así como o acondicionamento da finca, acometidos en 2022.